Dicía o gran fotógrafo norteamericano Stephen Shore que se sorprendía do sutilmente sensible que é a fotografía ao estado mental do fotógrafo. A fotografía, que naceu especialmente para mirar cara a fora, converteuse nunha ferramenta ideal para a introspección, para mirar cara a nós mesmos. Desde o racional á emoción, desde o público cara ao máis íntimo, a súa fotografía convértese na terapia que fará que medos, desexos e emocións agromen como nun ritual catártico que sempre nos fará mellores, e mellores fotógrafos. O poder das luces e das sombras, pura poesía para os sentidos. En apenas uns anos, esta autora pasou de fotografar prazas e rúas a realizar unha cartografía de si mesma, ou, mellor aínda, de percorrer a identidade de todas as autoras que existen dentro dela. O primeiro contacto co mundo da fotografía que eu me lembro son as postais que traía o meu pai de navegar, que algunhas as mandaba a miña nai, outras simplemente as coleccionaba dos sitios nos que estaba. Me lembro perfectamente de coller esa caixa de lata, abrila, pasar as postales como se fora un libro, bueno, mentalmente, pois, adentrarme neses lugares, pois había postais de Suráfrica, de Noruega, de Nova York, de Filadelfia, que me permitía, pois, soñar neses sitios, viaxar no tempo, cuestionarme cousas, sobre todo, imaxinar. Empecé a fotografiar na adolescencia, aquí en Bueu, despois na época universitaria en Santiago. Pero realmente hasta o ano 2011 non empezou na fotografía dunha forma así máis consciente. É algo non buscado, algo que aparentemente surde dunha forma espontánea, pero eu penso que é algo que levas dentro e surge un momento determinado da túa vida, pois que empeces a fotografiar. Primeiro como sin ninguna pretensión, sino simplemente como unha forma de evadirte ou como un entretenimento, pero unha vez que empezas a fotografiar, que empezas a investigar, que empezas a ver outros traballos de outros fotógrafos, eso pues crea aí un vínculo forte, entonces empeza a formar parte da túa vida. Os primeiros contactos que tuve coa fotografía tamén eran fotografía de rúa. Entonces, non sei, foi unha cousa así un pouco espontánea que sordiu e fotografiar na rúa os espazos e a interacción entre a xente e o espazo, pois sí que me resultaba moi interesante. De xeito, algún das viaxes, por exemplo, que o mellor que tiña de ocio ou que planificaba, pois eran a cidades grandes, como pode ser Nova York, aí estiven, bueno, feliz. Porto é unha cidade que tamén se presta moito para eso. Sin embargo, aquí, en cidades máis cercanas como podo ter o Vigo, Pontevedra, tal, facer fotografía de rúa me resulta máis complicado. Atopo a inspiración, sobre todo, na lectura. Bueno, o cine tamén me influiu moito. Eu, de pequena,
Sempre unha das miñas actividades preferidas era ir ao cine, pero a literatura sí que é moi importante. Tanto Pessoa, diferentes poetas, Murakami, e son o mellor de coller unha novela narrativa de subrayar frases. Esas frases sí que me inspiran a hora de fotografiar. Estar e ser é unha mezcla das dúas cousas. Significa dar un paso máis alá. Fotografiei toda a cidade. O que quería aportar non é estritamente fotografía de rúa, pero é unha mezcla entre as dúas cousas, aportar unha visión diferente, unha fotografía máis artística con fotografía de rúa. Participou no Festival no Outono Fotográfico, na sección oficial, e estivo no Pazo de Cultura en Pontevedra, e foi como o primeiro gran proxecto a nivel individual. O espazo dentro da miña obra é bastante importante, eu sí que lle dou relevancia, mesmo desde os inicios da fotografía de rúa. Non me sirve calquer espacio, ni tampouco calquera persona para fotografiar. Ten que despertar en algo a mí que sea atractivo ese espacio. O proceso ou cambio entre a fotografía de rúa e a fotografía un pouco máis íntima foi, participaba nun momento determinado nun colectivo de fotografía al norte, en que se nos había plantexado un traballo fotográfico que se materializou en cuadernos de fotografía para poetas visuales. Entonces tiñamos que interpretar varios haikus. E aí, pois claro, empecé a documentarme, a cuestionarme como podía abordar esos haikus. E todo o que me transmitía era un traballo a nivel interior, que coincidía con un momento determinado que estaba vivindo na miña vida. Xa o escenario para empezar a traballar é algo íntimo. Elegín a casa da miña avoa materna e unha persona cercana que fixo como meu alter ego. Ese foi o inicio. Me costou fotografiar inicialmente eso, pero despois encontrei unha certa comodidade e que realmente estaba expresando algo que quería expresar, é algo íntimo, algo autobiográfico. E aí me quedei durante varios anos, porque ese proxecto tuvo unha transformación que terminou hasta El poder de la sombra. A viaxe no proceso fotográfico pois é algo que sí que está unido ao concepto de liberdade, de cambiar do teu entorno, que faz algo diferente, desperta a creatividade. Eso para mí é algo importante, e que ves como renovado
para seguir fotografiando te inspira. Non sei, te fai crecer como persona a nivel personal e como fotógrafa. A fase de documentación pois é desde lectura relacionada con esa temática, pois si é nunha zona geográfica concreta, pois investigar sobre esa zona, sobre o clima, sobre a xente, músicos, cine, autores, literatura que hai relacionada sobre a temática. Fago unha pequena... suele durar bastante tempo e vai variando ao largo do proceso, non é que sea só na fase inicial e xa te olvides, sino que te acompaña ao longo de todo o proceso. Tamén a toma fotográfica tamén hai parte deso. Eu penso que un fotógrafo, cando non fai traballos por encargo, fotografía algo relacionado con o momento vital no que está pois nesa etapa. Entonces, para min sí que é unha forma de evadirme do que é a rutina e que me fai comprenderme mellor, entenderme tamén os demais no espacio no que estou fotografiando, no momento da vida tamén, pero eso tamén o analizas despois de que pasa un tempo. Cando estás inmersa nese proceso, mellor non eres consciente. Despois de 6 anos, 7 anos que terminei esa etapa de fotografiar eses proxectos tan intimistas, sí que me dou conta de por que fixen eso, que cada acción, cada fotografía tiña unha intencionalidade. Sinto cando veo as miñas fotografías agora, pois me sigo recoñecendo nelas, que esas fotografías siguen a contar o que son eu, que son parte de min, bueno, satisfacción porque cada fotografía, que eso é algo totalmente subjetivo e personal, pois eu sei o esforzo que é, e que momento concreto forma parte da miña vida.